Como eres? Creo que son traballadoras, fuen traballadoras de traballo. Moi movida, moi ágil. Pois, alegre. Soy una persona pues trabajadora, vivo para mi familia. O meu oficio favorito é a casa, traballar na casa, traballar facer a comida. Cando que antes podía, ahora non podo, gustábame cavar, botar de todo un pouco no eido. E a música é bailar. La cocina, me gusta cocinar. É ter os meus netos para que non me fajan desquerer. E os fillos. Miña felicidade é que esteamos todos ben. Non morrerá un fillo ou un neto. Ai, a miña mellor desgracia é que me faltara un ser querido. Mi mayor desgracia es que me faltara alguno de mis hijos o de mis nietos. Onde estou? Vale. Aldares Piñeira, Cangas de Morrazo. Non, neste que estou, aquí en Que é para ti o amor? o amor. É o principal. O amor ten que haber amor, senón acabouse todo. Que me queiran, que me aprecien, que me respeten. E que eu dou e que me den. O amor é o máximo. E se é correspondido, moito mellor. O amor é moi bonito. Estuveche enamorada algunha vez? Moitas veces, ainda está hoxe. Sí, unha vez sola chegou un bebé do abuelo, Estuve. E estou ainda. Sí, por supuesto. Que crees que significa a palabra bisexual? Non entendo moito se chove, neniña. Que te dixo? A palabra bisexual. Exactamente. O bisexual é que vai e que ven, non? Que opinas sobre o poliamor? Eu di, iso xa non me gusta tanto. O poliamor non, fatal, non me gusta nada. Poliamor. Poli e amor. Entón é distinto a cousa poli e amor. Ai, non, iso non. Non, é amor aberto. Sí. Non. Non, No que? non me gusta iso. Pero que... Eu para mí non quere, pois meus tampouco non querería, pero cada un é libre. Poliamor? Bueno, non sei moito o que é o poliamor. Como estaban vistas as parellas homosexuales antigamente? Mal. Moi mal, pobriños, agachadinhos polas esquinas. Non se sabía o que se sabe agora. No tempo de Franco non se sabía se non se lle cortaba o jañote a todos. Ai, antes estaban mal vistas. Porque non sabíamos o que era iso. Que crees que significa pansexual? Eu iso non entendo. Unha empanada ben feita. Pansexual. Que é pansexual? Que crees que significa? No? Pansexual a empanada. Que pensas das persoas homosexuales? Cada un é libre, pode ser o que queira. Nadie ten que mandar en nadie. Cada un é libre. Blan, que crees? Creo que todo está ben. Os homosexuales son persoas como a nós, normales. Que opinas sobre a xente transexual? Se ti queres levar ese camiño, que ten que pensalo eres ti, o que queira ser. Que opinas sobre a xente trans? A xente trans, sí, pois está aí. Normal, é que cada un ten que ser o que é. E na máis. Que opinas sobre o machismo? O machismo moi mal, por Dios, non debía existir. O machismo moi mal. Machismo fatal, non debía de existir, o machismo fatal.
E o machismo non me gusta, o machismo. Antigamente eran machistas. Sí, moitísimo. Antes que tapábase moito por medo, por vergonza, moitas cousas. Para que o mundo non supera, pois ti infligías moitas veces moitas cousas para que o mundo non supera o que había entre un. Machistas eran como había de haber como ahora, o que pasa que antes non se sabía tanto como ahora, as mulleres calaban máis, toleraban máis. Eran moi machistas os hombres de antes. As mulleres non tiñan poder para nada, todo gobernaban eles. ¿Consideraste feminista? Sí, ¿Sí? sí. Sí, ¿Sí? sí. Claro, por supuesto, como non iba a ser. Pois pareceme ben, cada un ten que ser o que sinte. Se un se sinte ser lesbiana e gay, pois é gay, lesbiana. É unha persona como nós, o que non somos lesbianas ni que somos gays. Iso, cada un que sea como é. Claro. Y respetar, hay que respetar. Respetarlo como é. Opino nada, que yo respeto a la gente, a las personas.